Por exemplo, hai feira Rocío en Ordes, como cada mércores na Praza do Concello ou na Baña, na Rúa Xacinto Rodríguez, en Brión, aquí ao ladiño, na Carballeira de Santa Minia, en Muxía sería no Areal, en Muros na Praza de Galicia ou en Carral, ou tamén en Oroso, tamén aquí pretiño de Santiago. Se estamos pola provincia de Pontevedra, hoxe teremos feira en Cambados, en Crecente, en Vila de Cruces. Pola provincia de Ourense, as citas son en Cartelle, en Vilariño de Conso, como cada 4 de mes, e con pulpada, ou en Maceda, por se lles queda máis preto. E rematamos percorrido en Lugo, poden ir a Momán, no concello de Xermade, a Taboada, a Friol, ou onde hoxe estamos en directo, nese campo da feira de Castro Riberas de Lea, no municipio de Castro de Rei. Rocío Padín vaise converter nunha auténtica feirante, nunha auténtica artesá da cestería, e está aprendendo como gañar a clientela. A ver, Rocío, contanos cales son as pautas básicas para ter éxito nas vendas, ti que tes tanto don de xentes. Como que 30? Hombre, éxito nas vendas hoxe aquí está casi asegurado, Bernardo. Mira, o primeiro xa é berrar moito, falar moi alto. Eu non é, Florencia, a ver, cales son os trucos que me está aí a preguntar Bernardo? Os trucos son estes. Como? O cesto son 12. É que estamos a todo aquí, estamos a todo. 12 o cesto, 12 o Os trucos cesto. son eso, pero claro, ven un mirar, xa pide yo por un, leva dous, leva por ofrece, leva un, sempre colles aquelo, que pasa. E logo estender moi ben as cousiñas, non? Porque a vexo todo aquí moi ben organizado. Colocalo todo ben presentado aí, presentar ben. Aunque non señan vos. E É logo- boa madeira, de madeira de castaño. Boa, porque además falo ti, Esa é bo castaño. material. Esa é bom tan. Mira, Eso moito. e falarlle á xente, facer arbeiras á E xente. falar a xente, coa xente, falar ben. Porque é o que lle gusta a xente, Home, eu non claro, é? eso Mira, é eu hoxe dixen que me tiña que convertir en feirante, hoxe teño que cerrar aquí un trato. Cerrar o trato, pois cerramos agora xa. Hai que cerrar un trato aquí? A ver, voy a preguntar á xente, ti sigue aí vendendo que te vexo aquí liado. A ver, por aquí que? Vimos a feira todos os días ou non vimos a feira? Sí, todos os miércoles que é feira aquí en Castro. Home, está marcado no calendario, hai que Hombre, hai que vir a todas as feiras, a festas de guardar. Que vas a levar hoxe? Pois tiña ganas de levar esa banqueta que ten o torno para subir. É unha boa banqueta esta, mira pa aí. 25 euros a Ai, banqueta. tamén é cara. Bueno, dalle unha volta, dalle unha volta. A ver, que, levámoslo ferrado ou non levámoslo ferrado? Ferrado xa casi perdoulle 15 solo. Espera un momento que me están berrando ali, espera un momento, deixe mirar ali. Epa, mira de pa acá, a ver. Que vai a levar usted? Isto está en oferta. Isto é para darlle volta á tortilla, mira pa aí, agarras por aquí pero e isto- darlle voltiña á tortilla, Pero ¡pam! que xa moito entre a tortilla. 15 euros. No, doulle 8. Bueno, dalle unha volta, teño máis, mira pa aquí. Teño máis, cólleme aquí, cólleme aí, arrágalle aí. Veña, vamos a cerrar aquí un trato, a ver, que vas a levar aí? O cesto? Lévame dous. Non, eu que... Canto te sei? 20 euros. 20 euros. Espera, vas a levar 2 cestos e un bastón. Hai trato ou non hai trato? Bueno, vou no pensar logo. Veña, hai trato. Fírmame aí. Ai, firmo. Hai trato! Hai Sácalle trato. os 20 euros. Toma os 20 euros. Trato feito, compañeiros, hoxe aquí na feira de Castro Riberas de Lea. Quedo aquí. Ala! Fixen o día hoxe.